A segunda edición da Mostra de Teatro Afeccionado ao Alter Ego levará ata Rianxo 6 propostas teatrais para adultos e 3 sesións infantís de animación á lectura e interpretación. O ciclo está organizado pola Asociación Teatral Criaturas, que pechará a mostra o día 8 con Xogo de Xoias. Incluímos 3 propostas na biblioteca, no espazo da biblioteca, máis ben destinados a público infantil, ainda que realmente calquera idade pode ir a ver eses espectáculos. Outra proposta teatral será a preestrea de Elisa e Marcela, a cargo da Panadaría Teatro, que concluirá a súa residencia no Auditorio de Rianxo coa posta en escena desta obra, que narra o primeiro matrimonio entre mulleres de toda Europa. É unha historia que aínda non se contou no teatro, ningún medio audiovisual, e que temos a sorte de poder contar. Por suposto, vai ser contado dende o noso xeito de facer da Panadaría, que dende humor, a irreverencia, non? E a música. Tras o paso deste grupo por Rianxo será a Escola de Música Coda de Vilagarcía quen se desprace ao municipio para a preestrea de SREC en galego. Ven a Escola Coda de Vilagarcía, que vai a facer a residencia na que van a adaptar a obra SREC. A música seguirá moi presente neste outono cultural con concertos como o de SES o 14 de outubro ou as propostas encadradas no ciclo de novos intérpretes. Nese ciclo permitimos, ou de alguma maneira intenta visibilizar ese traballo realizado por estes autores rianxeiros. Entón queda un pequeno bloque, empezou a principios de ano e remata neste trimestre coa intervención de 2 ou 3 propostas musicais deste ciclo de novos intérpretes.